Defender unha atención primaria digna, unha atención hospitalaria tamén digna e unha sanidade pública de calidade. Este é o principal lema da movilización convocada por SOS Galicia para este domingo en Santiago, a que se suma tamén a plataforma en defensa da sanidade pública do Barbanza. Creemos que hai que estar aí defendendo unha atención primaria ao 100%, unha atención primaria de calidade que vai unida á cobertura de todas as prazas. Insistimos en que en Ribeira hai máis de 4.000 persoas que desde fai máis dun ano non teñen un médico e unha médica de familia de referencia. Iso influye directamente na nosa saúde. Os estudios demostran que se estás 15 anos co mesmo médico de familia, a esperanza de vida aumenta e a calidade desa esperanza de vida. Xa non estamos falando de ter 15 anos o mesmo médico de cabeceira, estamos falando de ter o mesmo médico de cabeceira durante un ano, non que cada vez que vayamos ao centro de saúde nos atende unha persoa diferente. Dende a plataforma insisten nas listas de agarda para segundas consultas que se dan en numerosas especialidades, como é o caso de traumatoloxía ou saúde mental, esta última xa preocupante. A situación da saúde mental en estes momentos é caótica. Un dos cupos, hai 2 psiquiatras, un deles non está traballando en este momento e os seus pacientes non teñen revisións desde fai meses, ni se sabe cando as van a ter. Psicoloxía ten tamén un montón de retrasos nas revisións. Insistimos tamén un pouco na saúde mental porque sí que, por exemplo, en psicoloxía que as consultas sucesivas son parte do tratamento, son parte da terapia. Si en vez de un mes nos están vendo en 6 meses e o tratamento xa en sí xa non se realiza, non? Iso fai que sea unha das especialidades, probablemente coa fisioterapia, donde a poboación temos máis asumida que hai que ir á privada, non? E iso, unha vez máis, fai que a persoas que non podan acudir á privada, pois teñen que asumir esas listas de espera que fan que o tratamento non sea adecuado. Para facilitar a participación daqueles veciños que desexen asistir a esta gran movilización, a plataforma disporá dun servizo gratuito de autobús, con paradas en todos os concellos de Barbanza e Arousa. Iso sí, será necesario anotarse previamente a través do correo electrónico da entidade, plataforma barbanza@gmail.com.